Sermos xuntos dende 1979 ou máis. Antes fomos o centro lucense, logo unímonos cos irmáns ourensáns, coruñeses e pontevedreses. E todos unidos somos hoxe a entidade galega da Argentina con maior cantidade de asociados. Nós, Centro Galicia de Bos Aires, sermos 4 xeracións. Avós e bisavós aplauden os seus netos e fillos no Teatro Avenida cada ano. Pero este ano é diferente. Temos que estar na casa. Non podemos xuntarnos a xogar a brisca nin un partido ao fondo do río. Tampouco podemos enviarvos o diario a vosa casa, non aínda. Malia, quereríamos saber como estades, todos os teus, os desta quinta e os da terriña, que esteades todos ben. E agardaremos un anaquiño para voltar. E voltaremos e festexaremos xuntos. Namentres, felices 41 anos, ben queridos socios. Felices 41 anos, ben querido clube. Este é o desexo da Comisión de Prensa do Centro Galicia de Bos Aires. Ata loguinho.